está, señoras, señores, son as 6:25 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, seguídenos, por favor. Por qué? Porque en @Voltas co Prato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan... Vale, xa os coñecedes, non? Son boa xente, métense moito comigo, péjanme incluso de vez en cando. E sufre un silencio, pero querémolos igual. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Pois aquí están. Son as 6:26, serán da tarde, e ás 8:30 estaredes en onde? En Silleda. En Silleda. No, Sí. na casa de todos. Na casa de todos No os Concello. silledenses e silledensas estarán ali Xulio Mato, Mar Begoña Vázquez no Concello asinando libros na presentación do libro das receitas do Voltas co Prato, así que, por favor, acudide, ide hasta ali, porque ademais... Hordas de xente ten. Sí, porque ademais todos e todas sabemos que Begoña é unha namorada dos abrazos e dos bicos. Sí, é verdade, Sí, entón, cada persoa que chega ali, Begoña, dá moi bons abrazos, moi bons bicos, e ademais estes días de frío veñen moi ben. Así que, por Mañá favor... tamén estará Cañotas. É certo, mañá en Vigo. En Vigo, no Que vai dar Calvario. vai dar Quere un dar unha paseo. volta con moita xente. Correcto. Encántalle tamén dar abrazos. A min sí. E que lle collen de ganchete e o levan por aí adiante. A mí sí, Claro. A mí sí. Vale, pois o dito, que mañán tamén estaremos, sí, en Vigo, na librería Espacio Cultural Nobel do Calvario. Ali estaremos dando unha volta, tamén asinando libriños, eu e Merchi Rodal, ou Merchi Rodal máis eu. Señoras, señores, queredes cociñar? Hombre. Sí, seguro? Sí, Estás veña. preparados, listos? Pois a ver que nos trae Pilar de San Sadurniño. Hola, buenas. Son Pilar, de Santa Mariña do Monte. Navidades, pois poño uns entrantes, empanadas, unha tabla de queixo, embutidos e xamón serrano, claro, sen olvidar o xamón serrano. Entonces veño ahora aquí para que me den outras ideiñas de poñer así, pois uns canapés, uns huevos recheos e algo máis para eu poderos poñer na casa tamén, variar un pouco. Sempre teño invitados, claro, e ao mellor xuntámonos 20 ou por aí. Saludar a todos, compañeras que quedan da directiva que quedaron alá. Un abrazo de Maribel Romero Casas. A miña familia, as miñas fillas, e os meus xenros e os meus netos. Un besiño a todos. Aí está! A Pilar de San Sadurniño, que eu creo que non lle quedou ninguén por saudar, saudou a toda a familia, a toda a xente. Fai moi ben. Fai moi ben. E como ben sabe Pilar, aquí somos moi amantes dos entrantes. E un día... Si, é o título do programa, gustouvos, Sí. Que ben fillei aí, Sí. Verdad? Bueno, un día fixemos... Aí estades vendo, amantes dos entrantes. Un día fixemos unha cousa así un pouco Veña, rara, que foron... Que pasa? dalle prisa. Que temos vale, moita temos prisa, plancha, Vale, moitas pois tranquilos. cousas. Un día fixemos unha cousa así moi rara que foron pois canapés doutra época, con espello. Entrantes. Entrantes delirantes. Entrantes. Moi ben, pois hoxe imos facer entrantes elegantes. Vale, van ser entrantes dos vos. Xulio, que vas facer? Pois os meus son máis delirantes que elegantes. Pero bueno, vos. eu vou facer tres diferentes. Ajá. Vou facer un árbore de Nadal desmontable, Ah. de queixo. Oh. Vou facer unha fantasía de bolobás, recheos dunha mousse de atún con gulas. Bueno. Sí. E despois vou facer uns ovos recheos moi diferentes ao que estamos afeitos. De Nadal. E por que tedes? Porque me fan gracia os ovos recheos estes. Son de pesto. Son de pesto. Por eso me río. Mira, Begoña. Eu non digo nada, para que despois Non digo a nada. xente non diga que condiciono o resultado. Begoña, ti que vas facer? Eu vou facer outra cousa. Vou facer un hojaldre así estirado, que vamos facer como un abrazo de gitano. Masa follada. De masa follada. Vamos a botar un pouquiño de xamón e un pouquiño de queixo brie. Moi fácil de facer, é moi sinxelo, non te rías. E por vou facer unhas mozarelas fritas, Ajá. así para acompañar, así crujientes e melosas por dentro, riquísimas. Uns entrantes moi elegantes. Que pasa, escapa che risa con facilidade? Escapa má risa así hoxe. Depois vou facer unhas tortiñas pequeniñas con salmón. Pois... E unha salsiña de yogur. Atenção! Te teño demasiado rollo. Atenção! Vamos, veña. Atenção, porque hoxe na Voltas co Prato facemos entrantes, ou somos amantes dos entrantes, marchamos con Begoña Vázquez, veña. Vamos alá, porque Eu xa marchei. Hai que ir con ela, hai que ir con ela. Veña. Mira. Atenção, Monzao! Atenção. Dillo aí a Galicia. Atenção, Monzao, a demostração. Que vas facer? Primeiro, Mira, as temos mozarelas. as mozarelas, vale.
Sempre para freír non nos interesa que teñan Agua. auga. No, pues ti además eres amiga de que salte. Eu solamente se estás tú. Por eso. O resto da xente prefiero que non lle salte, pero a ti faime gracia. Xa, claro. Escaldarme a cara. No, nunca che caíu na cara. Bueno. Sempre vamos para baixo. Mira, podes facer con estas grandes ou podes facer con mozzarelliñas As das pequeniñas, pequeniñas. as redondas, sí. Que, bueno, a idea era un pouco facela cas pequenas, pero viñeron estas grandes e... Bueno, como viñeron así, van así. Burro grande ando non ande. Moi ben. E que vas facer? Porque vexo estás batendo ovos entendo que as vas rebozar, Vámolas non? a rebozar e vámolas a empanar e vámolas a freír. Ah, Vale, entón quedan moi jugosiñas por dentro e por fora moi crocantes. ostras, eso pode estar moi bo, Neste caso, mira, eu vou-nos acompañar con un pouquiño de mermelada de tomate caseira. Oh, Vale, que rico. Pero- Entón, empanado normal, non? que che guste, sí. De ovo, fariña, pan relado, non? Sí. E xa está, non hai moita historia. Botaslle un pouco de pimenta, polo que... Que pasa? Nada, unha cousa. Que? Nada, non pasou nada. Botámoslle sal e pimenta. Sí, nada, depois agora vamos... Tálle costando, verdad? Ou son eu? No, é a directora porque me está contando chistes No. e entonces non pode ser. Que dixeche que era caseiro, Begoña? Fariña Que era casino, que? a mermelada de tomate. E sabe, Home, de algunha casa será. home, claro, de alguna casa sí que fixo. Eu non, isto non é miña. Era dun A miña bote, está- dun a miña bote está- era. A miña está mellor. Na etiqueta puña caseiro. Na etiqueta puña caseiro, pero era comprado, non? É Do que mercado. sempre uso caseira. Sí. Pero xuntiña. Vale. Entón, primeiro, pimenta, sal, un pouco de fariña, pasámola por ovo e por Sí, último pan ovo- relado. No, mira, vamos a dar un doble empanadiño. Ah, doble. Vamos a facer, sí, Double. double. No. Aí. Estaba preguntando a directora se estaba aceite quente, voulle dicir que sí, porque Sí. ule este aceite, verdad? Sí, é do cacharro. É polo cacharro. Por o cacharro, porque o cacharro é moi finiño, entón coller máis rápido... Mira, ahora volvemos a botar. Non sabía que era polo cacharro que ulía Fariña, así. ovo, pan relado. Ajá. Outra vez fariña, ovo. E ahora volvemos a botar. Mi má, vaya empanado doble, Claro, sabes por qué? Para que quede gordiña para non rache. Claro, para que non nos rebente, que é queixo. Xa Ahora, estuvo vamos moi a botar. avanzado no curso de cociña Vai Begoña Vázquez. A ver, chegarás ao segundo ano dentro de 3 ou 4. Tú vas máis lento que a xente, pero bueno, é importante que aprendas. Bueno, a xente da casa que nos chame, 664-483-419, 664-483-419, se é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para comentar todo o que queirades. Se hai algún entrante que vos guste especialmente, agora para o Nadal ou para calquera festa, festa parroquial, o que sexa, chamades a contádelo como sempre, quieta. No Voltas co Prato a Televisión de Galicia. E recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra. No Na Voltas co televisión, Prato. dos entrantes. Moi ben. Delirantes, elegantes. Vale, vas votar unha, non? Vou botar unha, sí. Entón Non vou te votar escapes, non te outra. escapes. No, que va. Mira No, eu bótame para mira que atrás. ben vai. Aí vai, ves? Ah, vale, ben. Listo? Vale. Non che Bastante pasa ben. nada. Bastante ben. Estámoslo vendo aí. Mira, que clase, que estilo, Vamos que botar elegante. dúas, Outra xa. dentro. Moi ben. Non entran máis xa, Se é Begoña. para comer, home. Veña, vamos con Xulio Mato. Ai. ¿Qué tal, cañetas? Uy, que te piso aquí un cable. Sí. A ver, que é isto? Pues mira, esto é unha árbore de Nadal desmontable. Vale. Como a árbore Tiras. dos famosos... Dos famosos, da isla dos famosos. No. Como a árbore... Vai ser como a árbore dos famosos... No. Dios. No, danos non, ó. No, eso está por vir. Eso está por vir. No. A árbore dos famosos chismes estes de Nadal, ó, que comes. Non me sale o nombre. De que non sei de que Dos falas. da Preisler, ó. Dos que? No, No, non se pode dicir o nome. Dos Ferrero Non se pode dicir o nome. Que va? Bueno, Eso é unha... Dos bomboses. É unha trapallada. Vale. No, mira, isto é unha masa de pizza, Ajá. un queixo dos teus, Vale, Darzú. vale? Da Arzuga. Moi ben. Facemos así unhas boliñas que quede ben sellado para que non se nos escurra o queixo. Ah, vai ser de outra forma, Claro, árbore. Non vai ser como a non vai dos ser en Ferrero. 3D, Vale, vai vale. ser en 2D. Vale. Entón, o que facemos é, imos facendo así peletitas, porque despois o que vamos facer unha vez que este cociñado, imos collendo bola para a boca. Vale? E vamos facerlle unha estrela e unha maceta. Isto é unha fantasía A mí gustame, do departamento noso de fantasías. de I+D. No, de fantasías. Temos No, un departamento de fantasías neste Sí, programa. temos un departamento de fantasías e innovación e desenvolvemento de receitas. Eso, Sí. é certo. Correcto. Entón, mira. Sí, do que ti non formas Collemos. parte. No, eu non formo parte, eu son un ejecutor. Vale, moi ben, moi Ti sí que ben. non formas parte. Eu de nada. Eu de Mira, eu nada. teño o forno quente a 200 graus. Moi ben.
vale? Que é máis ou menos a temperatura que fornearíamos unha pizza destas domésticas, vale? Ajá. Destas domésticas non, destas compradas. Esta é unha masa de pizza comprada que non ten nada que ver cas Coas que faz na casa. Eso é. Moi ben. Entón, posto de las boliñas, pero se quixeras utilizar outra masa, poderías. Masa follada, por exemplo. Masa follada? Por exemplo. Sí, podemos facer con masa follada. O problema é que a masa follada, se damos este tratamiento Racha. manual, claro, rompemos a estrutura. A estrutura. A estrutura. A masa follada é unha estrutura de 1000 follas. Claro. O sea, ou de 100 follas, ou de 60 follas, ou das que sean. Entón, o importante é non escarallar a estrutura. Claro, esta masa non ten estrutura. Esta é unha masa que podes amasar, e volver a estirar, volver a amasar e volver a estirar. É unha masa de pan, unha masa de Esa masa é como a ti, sin estrutura. Eso, claro. Exactamente así. Non che vou contestar porque teño máis educación que a ti. Bueno, depende do día, depende do día. Bueno, que eu cando me chaman vou aos sitios, coñetas. vamos... A onde non vas hoxe? Non vou a Silleda, non podo ir a Silleda, non vou porque non podo, non porque non quero. Bueno, eso é verdade, eso vamos a aclarar. No. Despois ali diremos nos o que queiramos. Escoita, agora vou che dicir unha cousa, antes de chamar a convidada. Hoxe no Instagram mandarme unha mensaxe Sí? dicindo que a ver se me parecía menos Silleda que Vigo. Que Home. porque non iba a Silleda e si que iba a De Vigo. feito, sí, parecelle menos Silleda que Vigo. Non o digas porque despois a xente vai pensar que é verdad. Fixen a estrela, vale? Non vou porque non podo, porque teño que traballar despois, non podo. Claro. Sinto. Podía buscar calquera excusa crible, pero vai traballar. Bueno, vamos chamar a nosa convidada de hoxe. Recibimos cun fortísimo aplauso a Pilar de San Sadurniño. Un aplauso para ela. Hola, Pilar. Arriba adiante, por favor. Que guapa, canta Magoña, Si, levas... Este foi do meu abuelo. É que eu teño un par delas que foron de meu avó tamén, e son... E agora teñen... Está moi de moda, é certo, Claro que están de moda, pero Mola. a miña non está capada, que ten aquí un... ten un cousiño. sí, tengo, pero é que as típicas de aquí son as que teñen un chimboliño, non? Esas. Gústame. Vouche contar a verdade, non lle dixas a nada. No. Este non foi do meu abuelo. Bueno. Hola, Pilar. Pero podía ser. Porque cañotas dispersas e moito. Mira, eu vouche facer 3 cousas diferentes, vale? A primeira utilicei unha masa de pizza e mira que árbore de Nadal. Pois moi bonito. Máis chulo, vai quedar máis chulo aínda, Sí, Ahora, pois. isto despois, a masa, estas marcas que ves todas desaparecen porque queda todo uniforme, Vale. Eu comedora xa son, que ves... Si és comedora? Claro. Teño unha pregunta, Xulia. Se lle quixeras dar cores á árbore, que poderías utilizar? Pois, como Juegos de colores. Sí. No, podemos ir, ao facer a masa podes botar Algún colorante, ou así? colorantes. Vale. Eu non son moi amigo deso, Pero claro, él decía por non botarlle colorante se hai algo que lle poderas Podes botar. misturar a masa con un poquinho de alfábega, con un poquinho de tomate concentrado, Eso lo que me queiras. decís, ves? Entón, agora, mira, vamos a dar 20 minutiños a uns 180-190 graus. Moi ben. Vale. Abre o forno, fai favor, Vamos ao Pilar. forno. Abre o forno, Sí, Xulio Mato. Ábreme. 20 minutiños, Vamos a ver. 180, 190 graus. vai. Este forno está perfecto, bueno. Está quentiño, verdad? Madre mía. Como non sí. temos os 20 minutiños, ou bueno, non sei se os vamos ter, Xulio Mato, facemos máxe. Sí. Aí, Bueno, podemos facer unha pouco. un pouco de máxe. Ou non, miramos a ver como vai. Vamos mirando, vamos mirando. Que Ahora máis? vamos facer estes bolobáns Vale. que vamos rencher cun paté de atún e anchoas que teño aquí. Eso gusta. E un poquinho de nata. E despois imos saltear unhas angulas, iba a decir. Sí, unhas angulas, angulas, así o alliño, que a receita co pilpil. E despois vamos facer unhos ovos recheos de pesto. Mi madre, Vale? como me vou Semellando coller outra Pilar, árbore de Nadal. claro, a ver, situación, centrémonos. Claro. Que che parecen as tres propostas de A mí entrantes de Xulio? perfectas. Sí, ah, si te gusta. Sí. Hai algo que non che guste? No, eu como de todo. Estás segura? Arrea, mira. Pero escoita, pode haber algo que non che guste. O fíjate. Ves, como a min, Bueno, pues non hai fijado, mira. Nada, como a min. non me gusta. O fíjado encebolado. Nin da Non outra pode, maneira. De Pues o ninguna fígado maneira. encebolado Terá está rico. ferro, pero eu prefiero comer unha cabilla. Mira, pues poñemos Bueno, un poquinho de nata, o atún E as anchoas, e unhas anchoiñas. non pasarse cas anchoas, non? Polo sal. Son Por culpa do salgadas, sal, sí. bastante salgadas. E agora un poquinho de queixo crema. Moi ben. Vale, e bátelo todo. Isto vamos triturar e vamos ter unha mousse. Oh, Perfecto. Que maravilla. Pois, Pilar, vamos deixar Máis aí a sinxelo Xulio Mato imposible. e imos ver o de Bego. Vale, Parece. vale. Pasa, por favor. Vamos con a Begoña xuntar, Vázquez. Ben vida. Aquí estás ben. Ai, aquí estás ben. pastelado. Mira como molan. Mira, xa teño as Buah, bolas. que Que son sí. unhas bolas de mozzarella. Ah, O que que fixen foi guapas. rebozalas. E nada máis, fixen un doble empanado para que non se abran. Sí, E moi agora ben, vamos a eh. acompañar de tomate, que no bote poñía caseiro. Poñía no bote. Poñía no bote, si, eu sempre uso o meu. É caseiro, non se Hoxe sabe non de que estaba, casa. hoxe non Claro, estaba na eso casa. foi que dixen eu. Claro. Ostras, por si que lle compro dobre rebozado, Begoña, porque ainda así Ainda sempre así, se abre un abres. pouquiño, verdad? Pero mira que pintaza teñen, aí xa Buah. co queixiño salindo para fora. Buah.
Mira, é que non hai a posibilidade de levar un tupper Sí, para casa. sí, muller. Bueno. Pa ti sí. É que... Pa ti sí. A verdad... Ti non te preocupes. Además, con esa boina o que queiras. Vale, O que queiras. Este xa estaría rematado. Que ben. Hala, que guai. Entón, ahora o que vamos a facer é unhos roliños de masa follada. O que fixen foi Boa. xamón serrano e pois Sí, queixo sí. brie. Ajá. Entón, aí que é moi fácil, porque aí o que facemos é enrollalo como se fora un brazo de gitano, xa co propio papel que traen xa que están do súper. Facemoslle así, Ala. vámoslo enrollando, que é moi sinxelo. Eso vai estar boísmo, Ostra. E, pois, o terceiro vou facer unhas tortitas. E si, todo meu é caseiro, as masas. Menos a mermelada. Tens a mermelada. Poñía caseira. É a masa. Caseira, home. Mira, agora o que facemos aquí é moi sinxelo. Apertámoslo un chisquiño para que non se nos abra despois. E agora facemos así. E o salmón é caseiro tamén, verdade? O salmón pode selo. É noruego. Non creo. Da casa Isto noruega. Non creo, Claro. pero é fácil de facer. O salmón afumado fai no cualquera. Moi ben. Calquera que teña un afumador. Bueno, Non fai falta. con veremos salsa que é o que igual. pasa. Pilar, teño que preguntar cal das dúas receitas levarías ti pa San Sadurniño así, sen probalas. Mira, non podes levar todo. Home, pode só, pero despois tens que escoller un gañador, o que gaña o Xuli. Claro, pero eu escollería algo daqui, algo dali. Ai. Quero dicir, todo dali e todo daqui. Pois, de momento vou-te mandar pensar. Pois Vale. penso, sí. Ben, Vou pensar. pois, a zona de sufridor, Vale. despois chamámoste, vale? Vale, Un gracias. aplauso para Pilar, que ven de San Sadurniño, está na volta co prato. Bueno, hoxe cociñamos entrantes, petiscos, entremeses, uns imprescindibles destas datas. Que non os facedes? Pois atentos, os entrantes son unha categoría moi concreta dentro dun menú, pero a verdade é que sempre xiran ao redor dos mesmos elementos, pero elaborados de distintas formas. Algúns exemplos. Non poden faltar os canapés, onde entran os bolobáns e diferentes cestiñas recheas. Saben ben e dan opción a meterlles o que nos gusta para papalos nun bocado. Os patés de atún, como o que fai Xulio, de mexillón, de pementos, de mariscos, acompañámolos de pans variados e son un valor seguro na nosa mesa. As masas folladas, reches, o salmón, queixos, dátiles con touciño entrefebrado, ovos... Fua, a nosa recomendación, animádevos con todo e sede creativos e se andades faltos de ideas, probade coas nosas, porque como sempre estaremos para resolver dúbidas en A Voltas co Prato. Aí, Seguídenos, por favor. Non me quero cansar de dicilo. Seguídenos, porque aí estarán os entrantes delirantes de Don Xulio Mato. Amantes, Mira. elegantes. Amantes. Bueno, como ¿Qué? estás? Como estás? Entrantes amantes. Entrantes, amantes, delirantes. Bueno, mira, bolobáns, recheo de... Ule, aquí, isto. Claro, o alliño. Aquí teño aceite de oliva, Ajá. allo laminado e unha guindilla. Metes guindilla. Sempre. O sea, eso é de primeiro de gulas. Vale, para as gulas, non sabía Claro, que eso era é para as gulas, claro. Entón, É de primeiro de gula, é de primeiro, Eu que claro. sabía que era para... Só ten esos ingredientes, aceite, allo e guindilla. Aí, non ten máis. É gulas. Aceitario guindilla e gulas. E a mesma receita pasan gulas tamén. Tamén, para todo o mismo. Vale, xa teño os bolobáns recheos camús de atún. Bueno, a mus que montáchela aquí en 2 minutos. Claro. Fixades o que lle levou, Aquí sí que non houve maxia, Botou o atún, o queixo crema, as anchoas, raca... E queda, mira que textura, Sí, unha sí. textura de mus. Estupenda. Moi ben, Vos entrantes, A ver se chega o cámara para que se vexe. Aí o tes, aí o tes. Aí está. Vale, entón isto deixámolo aquí. E agora, unha vez que empeza a dourar o allo, como ben di Begoña, para ser boa persona, hai que esperar a que doure o allo. Vale? Iso é unha frasada, non lle Eso non, escoitar. sí, pois anda que nadie veces. Mentras se dora o allo, pois vamos ir abrindo ovos porque temos pouco tempo, cañón. Begoña tiña tanta presa que Eu está teño aquí tanta prisa, esperando. estou esperando por ti para facer a masa. Ou fago a masa ou fago Bueno, a mira, salsa. podes ir con ela, Señora pero eu só vou directora. botar aquí as gulas e pones deixar aí. Vale, entonces marcho, entonces. Cando queiras. A esa niña le gusta el pan. A esa niña le gusta el queso, a esa niña le gusta el pan. Y a ese niño le encanta el queso. Y por eso es que ella le dice que le deje un pedazo ¿Qué? de eso. Ovos. Por eso es que Ovos. ella le Vamos a dice facer que le deje a masa un das pedazo. tortitas. A masa das Vale. tortitas. Botei un poquinho de sal e un chisquiño de azúcar. Ajá. Vale, aunque sean en salgado, Ajá. sempre nos vai quedar moito máis guai. Pero que che parece se antes de explicar a masa facemos a pregunta de concurso? Sí, moi ben. Gústache? Sí, a idea. Pero Pois sí, veña. pode ir traballando. Atención, mientras. de que vai rechea a masa follada de Begoña Vázquez, aka a mellor cociñeira de Galicia 2024? De queixo e xamón. De queixo e xamón. De que vai rechea a masa follada de Begoña Vázquez? De queixo e xamón, pero para nota, queixo brie e xamón serrano. Pa nota. Pero Vai no- levar igual 50 euros, pero vamos a estar máis agradecidos. Pero vai dicir, moi ben. Moi ben, claro, Moi ben. moi ben. Pois chamado ao 664 483419
Xa sabedes, hai 50 euriños en xogo, 664 4834 19. Que, outro día, chivarme unha cousa. A avoa dunha amiga miña, Sí. isto non é broma, sabe o teléfono do programa de memoria. Os non sei eu. Tengo o teléfono xa interiorizado para chamar, pero nunca lle collemos. Joder, pois esa muller... Está un pouco indignada, sí. Estrella, estás un pouco indignada, pero tens que seguir chamando, vale? Así que, por favor, Estrella, Mira. chamo a voltas co prato. É moi parecido a un amoado que podemos facer para unhas filloas. Vale, unha das cousas que leva é un levedo químico, vale? Vale. Para que nos quede así un poquinho máis esponxosa. Pero sería moi parecido, eu xa estou cantando agora. Aquí, Atención, dixeches antes. maldita sea, Que pasou? que non se Problemas, problemas. non canta esta atrapallada. Non me gusta nada esta cociña. Dixo maldita sea. Dixo, Dixe, cáspita, maldita sea. Recáspitas. rayos Non y me de todo. Centellas. Maldita sea, man. Maldita sea. Maldita sea esta cociña. Creo que é a vez que dixeches algo enfadada máis normal. Sabes? Que vai pensar a xente? Falo mal, falo de maravilla. No, falas de maravilla. Sí. Pero ás veces, Ás veces solto algunha porque hai que soltala, porque hai veces que estás cabreado, entón así como o día que algunha fomos e xa a está. o día que fomos a Land Rover, que antes de entrar di Begoña, e aquí pódense dicir tacos. Claro, porque sempre estou aí pensando, a ver, mira, este é o amoado xa, Espera, va que se vexa Mira. ben. xa é o amoado repousado, vale? Ah, Entón vamos a ver se canta esta. Este. É que non ves que non canta. non canta, esta tixola non canta. A ver, deixa, Temos un deixa problema aí, con deixa esta aí. tixola. Ahora sí. Deixa aí. No. No, sí que canta, hay que A ver si lle esperar, damos, hay que a ver si lle esperar. damos arreglado a arranxada da tixola. E mentras tanto repartimos cartiños. Imos a Viveiro. Félix, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Aquí, ven. Bueno, a ver, contanos se eres unha persoa que lle gustan os entrantes nestas datas ou ti xa vas directamente ao marisco. Marisco, marisco. Home, a ver, é que claro, tamén que pregunta teño, a ver. Si Tamén te- se é un entrante de marisco moito mellor. Home, sí. Podes facer canapé de bogavante. Se tes Claro, cartos, mariñeiro. pasta. se tes cartos, non é mala. Entón- Bueno, que che parecen? Cales collerías ti antes de nada? Os de Xulio, os de Begoña, dache igual? O de Xulio ten boa pinta. Os de Xulio, Moi ben, Félix. Pois agora a ver como facemos cos 50 euros. Ahora, a ver, claro, Félix, ahora... A ver como podemos por Ahora 50 estamos euros. Xa rebou, xa Queres orgañou. facer ti a pregunta, Begoña? Moi ben. Veña, falla. Como é? Gusta. De que leva rechea a túa masa? De que va a estar rechea a miña masa? E queixo, di que chamón. Moi ben. Bueno, dixo... Vamos a dar Vamos a dar un aplauso. Moi ben. Quedoulle, poder, quedoulle dicir serrano, Claro, pero bueno. Pero bueno. dixo que iso brí e Bueno, chamou. pues estamos nun oito. Veña, nun está ben. oito. Bueno, Félix, pues moitísimas grazas por chamar e pasa unhas felices festas, vale? Igualmente. Parabéns por Un os saludo 50 a miña euros. mãe. Hasta loguiño. Un bico, chao. Bueno, marcho con Xulio. Bueno, fai a primeira. A ver se sale, porque está isto un poquinho... Bueno, malo será. Cando empece a facer burbulla, Ajá. dámoslle a volta. Vale. E vou ir facendo unha salsiña de yogur para acompañar o salmón, que lle queda moi guai. Gustoume a súa Vale. explicación. Cando empeza a facer burbulla, cambiamos, damos a volta. Xa está. Vamos. Mira, salsa de yogur, un poquinho de limón, un poquinho de mostaza, un poquinho de pepinillo. Depois vamos a botar un poquinho de eneldo, que o salmón quedalle de maravilla. Incluso este salmón que compramos así xa fumado. Sí. Solamente con un poquinho de aceite así non é da virxe. casa, queres Que non é da casa, claro, vai ser da casa, vale ter no río. Non é caseiro. Botelle un pouco de aceite e un pouco de eneldo e xa che queda ben. Veña, vamos deixar a Begoña aquí facendo a súa salsa do salmón e vos con Xulio Mato. A ver, ti tes algo caseiro, non? Eu todo teo, mira, ovos caseiros, recheo caseiro, todo caseiro. Mira, Oh, moi ben, ese ovo, é todo aí. Claro, teño a Moi xema ben. de ovo desfeita, vale? Ajá. Mira, espera, Gústame, deixame que lle bote aí eso, e xa estou. Gústame, vai ben. Mayonesa, un par de pepinillos ben picadiños, vale? Aquí teño salsa pesto, que está, Ole, é verdad, vale un chir de salsa o ben a pesto. podemos facer nós, ou comprada como neste caso, vale? Ten que quedar verde, xa verás despois por qué. Vale? Ten que quedar verde porque leva pesto. Claro. Veña, e agora vamos un poquinho de mostaza tamén. Entón, como non vai quedar verde? Bueno, vamos a ver como queda, porque se non queda verde, teño un problema eu. Pero vamos a ver, o ingrediente principal dese recheo é o pesto. Sí, é que? Entón debería quedar verde, Oi, pesto. pues está quedando verde. Mira, ves, aí está. Mira que ben. Moi ben. Eu necesitaba que fora verde. Ainda un pouco máis verde me ven mellor. Vale, vale. Entón, Bótalle verdor, bótalle verdor. Ten verdor. Vale, moi Mira, ben. agora con isto que vamos a facer é metelo nunha manga pasteleira, vale? Olha, pesto, Home, claro, porque é un recheo de pesto. Moi ben, moi ben, moi ben. Isto é super, non deixar mangas. Aí. Super rico, mira. E vámoslo facer da seguinte maneira. Temos que montar encima do ovo outra árbore de Nadal. Por iso é verde. Claro.
Pola conta que me ten, é verde. Vai de árbores, estás Vai de motivado, árbores, sí. isto peco Tarzán hoxe, de árbore en árbore. Veña, enche un, que teño que ir falar con Pilar. Xa vou. Enche un. Mira, vamos a ver. Aí está. Bota. Aí. Mira, poñemos o ovo. A ver, Aquí o clase de secreto. como encher un ovo cocido partido á mitade por Xulio Mato. E Ollo, que parezca un árbore. correcto, ten que parecer un Entón, árbore. mira, vamos a rencher. Parte de aí, e agora vamos ca base. Estáme dicindo que saque o dedo, pero se saque o dedo caeme o... Vale. Eso é... Movo. Eso é... Ahora, móveo máis, home. Vou facer outro, a ese sabe Estamos millor. compañeros intentando pillalo e é el momento de... A ver, temos que dar unha forma triangular. Bueno, aí vai de feita, botaste todo por fora, Xulio. Vai de feita. É que... Ai, Dios mío. Corrixe. Mira, vou falar Mira, con... xa vou apañando. Vou marcha falar co con público, veña, imos con Pilar de San Sadurniño. Vamos para lá. Venga. Isto... Sempre por dentro non podía. Home, xa, ó. Claro. Sabes que pasa? Que eu... Por que te vou mentir? Eu disfruto un pouco cando Xulio mete a pata. Bueno, home, É unha pero... cousa que, bueno... Hai que... É unha destas cousas que a min que me alegran a vida. Pero todo non pode ser igual. No, tes Ahora razón. levas o desigual. Tens razón. Claro. Mira, estás vendo aí dúas das propostas, xa sabes que son 3 por cada un. Pero claro, ti antes cando chegaches non había moito feito, agora xa hai un pouco máis Mais feito. feito, sí. Hai algún que che chama a atención que digas, olha, un destes 6, nah. É que a mí gustame todo. Eu que sei. Bueno, as bolas de... De mozzarella, ti és como a min. Sí. Teño moi boa pinta. As bolas de mozzarella, Bueno, aquí a crema esa sí, do pesto. do pesto. Eso ten que estar boa. A ver Sí, como sí. está. Eu teño curiosidade pola árbore que ten tamén no forno. Tamén. Que é masa ten- rechea de queixo de arzú, Ese, pode estar ben, sí. Eso pode estar boa, Que a mí o queixo perde-me. Pasas como a mí, logo. Sí. Sí. Bo, Hasta agora non atopei ningún que non me gustara. ningún queixo. Pois veña, imos ao forno de Xulio Mato. Levántate, vente comigo, dámoslle un aplauso a Pilar de San Sadurniño. Ven. A ver, ponte aí á esquerda de Xulio. Hola. Vamos a ver a árbore. Vamos a ver a árbore. Atención, que atención a bonita. iso, Mira, Atención Mira ao que... calle. Ai, fíxose que, Home, Sí, claro, con este non te recién. rís, Fíxose que. Vamos a poñer así para que se vexa na casa. Sirve ou como árbore ou como indicador do Camiño de Santiago. Tamén. Depende Como como flecha no poñas. camiño. É certo. Vale, entón mira, isto vamos... Hola. Vou apartar un segundinho. Xulio, quedan 2 porque teño- minutos, Sí, pero teño que acabar de decoracións. Bueno, non, tens que acabar o programa, basicamente. Ten suerte. Mira, voy a poñer as guirnaldas. Espera, atención, porque Begoña creo que tamén quere sacar do... Claro, 2 minutos estou fastidiada. Vale, venga. Ti saca de do forno, nós desde aquí vemos como sacas. Chachán. Poñémoslle un tachán tamén a Begoña, achegámonos a ela, dámoslle un aplauso a Begoña. Listo. Bueno, Jesús. Moi ben, Xa están. moi ben. Moi Mira, a ben, tortita que non quero que se me pase. moi ben, Vou pasar a árbore. moi ben, Sí. Bego. Gracias. É que son moitas cousas a facer, Son moitas cousas, estábamos moito líos. Son moitas cousas a facer. Vou apagar xa todo. Como hai moitas elaboracións, vou pedirlle ao público que lle dé un aplauso aos cociñeiros do Voltas co Prato porque o merecen, porque son vos. É así. Vou marchar con Xulio porque quero Muy ben. repartir cartas con él, vale? Perfecto. Veña, vamos a repartir cartas con Xulio Mato. Xulio Mato, ou contigo. Veña, Xulio, ti como vas? Ben, eu Vas estou ben? poñendo aquí encima Sí. as gulas Coloca, De que é o teu paté? de atún. 50 euros en xogo, De que é o paté de Xulio? 50 euros en xogo. Marchamos a probar. Mira, Veña, Cañota, Pilar. xa podes levar ti Conmigo. este, por favor. Pasa para lá, que queres que leve? Vamos para aquí. Ai, vai, que se vai que por fora. Quédame vai aquí, por fora. este lado, disque. Vamos para lá. Veña, tira. Vale. Tira. Eu vou para onde me mandedes. Ai, que Son moi vamos mandada. tardísimo. Vamos tardísimo. Ti vai probar. Mi má, espera, Begoña. Eu xa moita coller o cousa tenedor hoxe. e máis Vai probando, veña. Vai probando. Ai, Dios mío, canta comigo. Espera que te saco de aquí a alfábega. Canta comigo. Quero probar todo. Vai probando un pouco. Proba que que. Proba unha cousa de cada. E depois que encena. Bueno, Hai xente vale hoxe. ter complicado. O arbolillo, se non Ese non queres hai problema. probar, queda inteiro, No. Queda inteiro, Eu vou sí, probar todo. Vou quitar do tenedor. Xente da casa, de que é o paté que fai Xulio? Atún e anchoa. Moi ben, 50 euros en xogo, Atún e anchoa. Aí está. Hilda Pontevedra, que tal? Boa tarde. Boa tarde. A ver, contame de que é o paté de Xulio Mato. De atún e de anchoa. Moi ben, 50 euriños que van Moi para ben. Pontevedra. Gracias.
Hilda, un bico moi grande, gracias por chamar. Hasta loguiño. Boa festa, Chao, gracias. chao. Chao, chao. Chao. Pois chegou o momento da verdade, Pilar. Xa non che podo deixar probar máis. Proba un de Despois cada, podes xa. seguir... Aí vai. Mira, aí vai, o árbol é irresistible, claro. Pilar, vale, pois veña, vamos a dar. Pilar, de San Sadurniño. Quen gana? Espera. Vale. No. Tranquilo, non pasa nada. Vamos a deixar que coma a justo. Pilar, despois podes seguir comendo, cando acaba o Ahora, señala programa. co dedo, No, señala Pilar! co Ahora... Mira, vamos a dar paso aos compañeros da Hora Galega, así que, Pilar, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? A chica. Begoña Vázquez, aí está! A súa a bola é irresistible. Bueno, señores, non marchamos, queden coa actualidade, co Hora Galega, vémonos mañán con máis receitas. No voltas co prato de televisión da Galicia. Chao! Le dice que le deje un pedazo de eso.